Boas tardes. Por segundo día seguido, Galicia sofre unha apagada. Se onte foi en Ourense, hoxe quedaron sen luz en Vigo. Afectoulle sobre todo a zona de Coruxo, pero os afectados contanse por miles. A causa foi unha avaría e os veciños denuncian que pasa con frecuencia. Xa temos en riba o primeiro temporal co nome propio que afecta a Galicia este outono, a borrasca Benjamín. Na Coruña xa houbo inundacións nalgunhas rúas nas últimas horas e ollo, porque ao longo da tarde vai caer con máis forza. Tamén gañará a intensidade o vento en toda Galicia e moito coidado se se achegan á costa porque o temporal azota con forza no mar. Moito coidado se teñen que conducir con este tempo, sobre todo nos treitos máis perigosos. A autoestrada A55, a altura de Mos, segue estando entre as 3 con máis accidentes de todo o estado. Pero é que, ademais, en Galicia hai 14 puntos negros en estradas convencionais. Os que teñen máis accidentes graves en proporción ao tráfico están na Nacional 6, o paso por Coirós, na comarca de Betanzos, e en Covelo, o sur de Pontevedra, na estrada nacional que une a autoestrada das Rías Baixas coa Nacional 120. A policía interveu esta mañá 2.400 kilos de cocaína no porto da Coruña. Viñan a bordo dunha embarcación francesa que interceptaron en augas do Atlántico preto de Lisboa. Na embarcación había 4 tripulantes que xa foron detidos e que esta mañá vimos como tamén baixaban a terra. A construción de vivenda protexida dá un paso adiante en Galicia. Os promotores poderán edificar un 20% máis en solo urbano cando o 60% dos pisos que se vayan construir sexan de protección oficial. O cambio entrará en vigor en xaneiro cos presupostos galegos. A medida busca ampliar a oferta nas cidades galegas onde máis demanda hai de pisos protegidos. Os veciños de varios concellos galegos xa sufriron a suba da taxa do lixo. Agora, súmase a alza o de Ourense, que propón un incremento de máis do 40% no recibo dos particulares. Para a hostalería e o comercio, a suba aínda non está fixada. Os afectados agardan poder negociar co concello para minimizar o prexuízo. Que me afecta, pois supoño que é muchísimo, un 44% unha barbaridade. Nos esperemos que o Concello sexa consciente da situación actual do comercio local e que aplique, digamos, o ratio máis defendible. Galicia xa nota os efectos de Benjamín, a primeira borrasca de alto impacto que nos afecta este outono. Prácticamente toda a comunidade está en aviso por temporal no mar, por vento e por chuvia, que van ir gañando intensidade ao longo da tarde. Sabela. Pois a previsión antía é que aquí na Coruña comece a chover con intensidade a partir das 6. Veremos como vai a tarde, pero o certo é que onte, a partir precisamente desa hora, sobre as 7 máis ben, caeu moitísima auga dun xeito ademais moi intenso, repentino, con moitísima intensidade, e iso provocou importantes complicacións na circulación do tráfico. Por exemplo, aquí nesta glorieta na que estamos, coñecida coloquialmente como a do Pavo Real, é un nudo de tráfico importante que conecta a terceira ronda coa zona do Estadio de Riazor, tamén a ronda de Outeiro. Houbo varias balsas de auga que complicaron a circulación, como aquí sucedeu noutras partes tamén da cidade. Dicimos agora a sensación é moi agradable, non chove, estamos uns 20 graus de temperatura aproximadamente, espérase que Benjamín chegue a partir da media tarde. Na costa daqui da Coruña, tamén na Mariña de Lugo, hai aviso laranxa por posibilidade de que haxa refachos de ventos de máis de 75 km a hora e ondas no mar de entre 5 e 7 metros de altura. Unha nova borrasca deixará a partir desta tarde chuvias persistentes en toda Galicia. As precipitacións máis importantes agárdanse no interior de Pontevedra, a metade occidental de Ourense e na montaña de Lugo. Bueno, está facendo moita calor e moito vento do sur e ao final, cando cambia os ventos, pois pasa eso, chove forte. Forma parte do cambio do clima, non? O sea que parece ser que España e Galicia tamén está máis sensible ou vai a estar máis afectada precisamente por este tipo de cambio. A espera da fronte principal da borrasca, ata este mediodía recolléronse 27 litros de chuvia por metro cadrado en Abadín, 25 en Forcarei e 22 en Cuntis. Sol e paraguas.
Para todo, yo sí. Pouco paraguas, porque estamos na Coruña, estamos en Galicia, e aquí xa sabemos que todo é inesperado, pode chover en cualquier momento. Na costa da Coruña e na Mariña Luguesa activarase a media tarde a alerta por vento forte do suroeste e mar de fondo con ondas de ata 7 metros. Con este temporal hai que extremar as precaucións ao volante, sobre todo nas estradas máis perigosas. Nas vías convencionais galegas hai 14 puntos negros que destacan pola taxa elevada de accidentes en proporción ao tráfico que soportan. En termos absolutos, a estrada con máis accidentes de toda España segue sendo o das curvas da A55 en Mos. Carlos. Hai un par de anos que esta A55 xa non aparece entre as estradas con perigosidade media máis alta de toda España, pero iso é porque, como se ve e como se escoita, ten moitísimo tráfico. Por aquí pasan cada día máis de 64.000 vehículos, moitos deles camións. Pero en termos absolutos, este quilómetro, o 12, é o terceiro punto con máis accidentes con vítimas de toda España. Falamos de falecidos ou, sobre todo, aquí feridos. En 2023 houbo 13, o ano anterior 11, e de momento as medidas que se tomaron non conseguiron acabar co problema. Algo conseguiron os radares que moitos xa saben que están agochados detrás destes cartéis. Limitan a velocidade a 80, pero as curvas, a pendente e o firme multiplican o perigo. Tuve un susto nesa mesma curva, sí. Deuseme a volta un tiñón Sara e retorceus, puxoseme... Bueno, tamén viña de 80 para arriba, é verdade, Isto foi un mal feito cando a fixeron para forrar cartos. Non fixeron como tiña que facer e agora pagamos os veciños as consecuencias e os que non son veciños. Que é raro que non haxa un ou dous accidentes por día. Inda onte a subir para casa había un coche en dirección contraria, para baixo, o sea, todos os días. Este accidente é de hai 10 anos, este de hai 5, pero onte mesmo houbo outro aquí. Onte mesmo xa tuvemos unha alleras entre as 10:30 e 11 da noite, pero bueno, que pode ser, a mellor algún día non hai ningún, pero tamén é certo que a mellor en outro día temos 7. En números relativos, a estrada máis perigosa de Galicia é a antiga Nacional 6, con 2 puntos negros en Aranga e en Begonte. En Lugo tamén destacan a N547 e a 634. Houbo accidentes, houbo salidas de vía, moito problema de jabalí tamén últimamente. En xeral, en España, o índice de perigosidade mantense estable. Subiu algo nas autoestradas que, con todo, son as vías máis seguras. O Parlamento de Galicia reclama ao Goberno Central medidas urxentes para que non se repita o caos ferroviario que ten lugar cada vez que se suspende o servizo na nosa comunidade. A proposta, defendida polo Grupo Popular, demanda máis medios, máis información aos usuarios e coordinación coas administracións afectadas. A iniciativa contou co apoio do BNG e do Grupo Mixto. Os socialistas votaron en contra tras poñer o foco nos problemas do transporte escolar en Galicia e tras sinalar tamén que o único obxectivo da iniciativa é confrontar co Goberno Central. Nos horarios, nos servizos ferroviarios. Nas parcelas urbanas destinadas á vivenda pública en Galicia vanse poder construir máis pisos, un 20% máis que ata agora. Jesús Fontenla. Si, hola, que tal? Esa medida anunciada pola Xunta a prol dunha maior construción de vivenda protexida vaise facer posible grazas a unha modificación aquí no Parlamento da Lei do Solo de Galicia de 2016 e é que a vivenda é un dos asuntos cruciais no debate político en España e tamén, por suposto, en Galicia. Hoxe mesmo aquí na sesión de control o presidente da Xunta reafirmou ese compromiso de legislatura de duplicar o número de vivenda pública, un obxectivo a medio prazo que se vai recollendo orzamento tras orzamento. Así respondía as críticas do voceiro socialista, que criticaba precisamente a baixa execución orzamentaria desas partidas de vivenda. Alfonso Rueda tamén se mostrou a favor de reconverter algúns baixos comerciais que están agora mesmo desocupados, sen uso, cumprindo, por suposto, as condicións de habitabilidade. Pero o BNG é simplemente unha ocorrencia. Non facilita solucións inmediatas para hoxe, porque está adiando todo a un futurible, a construción de vivendas para o futuro. E, sin embargo, non intervén no momento, no día a día hoxe que toca, como, por exemplo, a incorporación de unha cantidad importante de vivendas baleiras. Agora resulta que, cando falamos de vivenda, falamos a longo prazo, non facemos as vivendas, non anunciamos un luns e están feitas un mércores. E que en eso consiste construir vivenda. Non se preocupe, señor Besteiro, que cando remate o prazo, o 100% e máis que nos deran en vivenda, estará absolutamente executado. Converter os baixos comerciais
en aluguer social é mandar unha mensaxe moi perigosa. É dicirlle a xente que quen poida pagalo ten dereito a unha vivenda e quen non ten que conformarse a vivir nun baixo. Mire, señor Rueda, o seu goberno é parte do problema. É parte do problema porque leva 16 anos dinamitando a política social de vivenda. Un xornal galego conceden la licencia en Santiago para cambiar un bajo comercial vacío por unha vivienda de 5 dormitorios. Que pasa? Que como é Santiago non é infravivenda e o resto sí, señora Pontón. Baixos que ninguén quere, sí, ninguén os quere para baixos comerciais e, polo tanto, se teñen posibilidades cumplindo, poden ser unha opción. Pero toda esa xente que estaba considerando como opción xa está condenada polo BNG. Vostede decidiu que non poden vivir neso e que os concellos que están dando licencias con exigencias, por suposto, de habitabilidade, non poden eso consideralo como unha opción máis en ningún caso. Tiene confianza en Isabel Rodríguez? Tamén a política nacional xira arredor da vivenda. Isabel Rodríguez deféndese das críticas do seu socio de Sumar que lle pide que deixe o cargo se non é capaz de conxelar os alugueiros. A ministra de Vivenda defende a seriedade do seu departamento. No voy a alimentar ningún tipo de polémica, que creo que no va a ningún lado cuando lo que tenemos que estar es trabajando con mucha intensidad. O acceso á vivenda é complicado en toda España e, ademais, están subindo algúns recibos como do lixo. Os concellos teñen 3 anos para adaptarse a unha nova normativa europea que impide que cobren menos do que custa o servizo. Pero, canto vai subir esa tasa municipal? Pois depende xa de cada municipio. Estes días foron moi sonadas as subas no Morrazo, pero afectan a toda Galicia. Vemos algúns exemplos. En Vigo, a suba é como máximo dun 47%. En A Coruña, un 43%. En Pontevedra e Santiago, goberno e oposición aínda están negociando para chegar a un acordo. En Ourense acaba de aprobarse unha suba do 44% para particulares, pendentes aínda de canto lle soben os comerciantes e hostaleiros. Alberto. Os comerciantes da cidade aínda non saben canto agravará a súa economía o aumento da taxa do lixo. Varía segundo a superficie e a ubicación. Eso sí, agardan que a proposta do Concello sexa por a parte máis baixa do baremo de aumento. Dende as asociacións de veciños non utilizan eufemismos a hora de calificar o aumento por vivenda. A proposta do Concello establece que pasará de 125 a 188 euros, casi un 44% máis. A coordinadora de Asociación de Veciños Limiar califica de barbaridade. O alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, a través das redes sociales, acusa a Unión Europea de ser o causante deste aumento da taxa de lixo. Polo momento non é máis que un anuncio que ten que aprobarse no pleno do Concello, pero a noticia xa saltou á rúa. Isto é unha lenda tamén a mañá, o seu 44% pareceme demasiado. Na zona urbana, o recibo de cada casa subiría case 5 euros ao mes, de 125 a uns 180 ao ano. As asociacións de veciños da cidade consideran exagerada a suba proposta polo alcalde. Bueno, en principio pareceme unha barbaridade, está clarísimo. O comercio, a industria e a hostalería aínda non saben canto lle subirá a factura do lixo, pero agardan que a porcentaxe sexa menor que a anunciada pros particulares. Esperemos que o Concello sexa consciente da situación actual do comercio local e que aplique, digamos, o ratio máis defendible para as economías dos comercios locales. O Concello asegura que están obrigados por unha normativa europea, alega que as taxas levan conxeladas dende o 2013 e que así non se dá coberto o que vale o servizo. Custa case 12 millóns de euros e recádanse 3 menos. Tamén está tensa a situación en Lugo. Comisións Obreiras denuncia que o Concello está a privatizar servizos sociais e advirte que se van a encadear a casa consistorial se o goberno local non senta a negociar. O goberno de coalición de PSDG e BNG di que os servizos públicos están cubertos. A sección sindical de Comisións Obreiras no Concello de Lugo fala de situación límite dun goberno local colapsado que está a vender e privatizar servizos públicos mentre se esquecen do cadro de persoal. Por iso a nosa teima en que teñen que rachar con ese discurso que teñen falsario, sabes, de defender o público cando non gobernan, despois atacar o público cando gobernan. Nesta situación piden amparo ao Goberno Central e á voceira nacional do BNG, Ana Pontón. Exixen cobertura de prazas ou regulación da xornada laboral. Insisten en que a situación é especialmente preocupante en ámbitos sensibles como os pisos de acollida ou que só haxa unha persoa a media xornada en servizos sociais. En moitas cuestións dos servizos
que teñen que xestionar empresas privadas é porque existe unha taxa de reposición imposta por lei que o gallá non existise e que pudésemos municipalizar moitos máis servizos, non? Os representantes de comisións piden negociar en serio e non nos bares. Avanzan que van ser máis belixerantes e non descartan encadearse no Concello se o goberno local non se abre a negociar. Novo apagamento nunha cidade galega. Se onte foi en Ourense, hoxe en varias parroquias de Vigo quedáronse luz por unha avaría. En este caso non é unha sorpresa, porque os veciños din que acontece con frecuencia, Alejandro. Sí, pois un apagamento que afectou as parroquias de Fragoselo e tamén de Coruxo, a moi poucos kilómetros da cidade de Vigo. Un corte que comezaba contra as 9:30 da mañá e que deixaba durante prácticamente 3 horas en luz alrededor de 3.000 veciños que xa nos din que xa volveu esa corrente eléctrica. Todo parece indicar que o problema estivo nunha liña de media tensión na que estiveron a traballar os técnicos de Naturgy durante toda esta mañá para intentar solventar este problema. Veciños que, como ti ben indicaba Santía, din estar fartos porque non é a primeira vez que sofren un corte deste tipo. Alrededor das 9 da mañá, algo máis de 3.000 veciños da parroquia de Coruxo quedaban sen luz. O corte, que nun principio produciuse de forma intermitente, prolongouse durante case 3 horas. Como temos todo eléctrico, hasta nin abrir o portal do garaxe para dar unha volta co coche, dámola a pé. Sí, afecta para todo, para a hora de cociñar, para incluso abrir o portal eléctrico, corriente, o motor do pozo. Empresas e negocios da zona non puideron desenvolver a súa actividade durante boa parte da mañá. Un pequenos apagóns e a partir das 10 menos cuarto xa total. E claro, afecta, porque nos aquí cando máis traballamos pola mañán non estamos facendo nada. E despois as loterías, que a máquina ten un generador que dura uns 30 minutos e despois apágase. E tampouco podemos facer nin primitivas nin nada. Tivemos nin auga, non iban os secadores, bueno, non pudimos traballar en toda a mañá. A caída de parte dun tramo do cableado aéreo foi a causa da avaría na subministración. A partir das 12 da mañá a luz foise restablecendo pouco a pouco en parte da parroquia e veciños e negocios ían recuperando a normalidade. Nicolas Sarkozy pasou a primeira noite en prisión. O expresidente francés ingresaba onte no centro penitenciario de La Santé para cumplir a condena de 5 anos por financiamento ilegal da súa campaña de 2007. A defensa de Sarkozy xa solicitou a súa liberdade condicional. A xustiza ten agora 2 meses para responder a esta petición. E aquí en España, Pedro Sánchez nega que o PSOE se financiara ilegalmente. Faino ademais coa presión dos socios de Junts que din que é hora de falar do cambio. María Cheda. Hoxe, sí, Pedro Sánchez respondeu á pregunta de Núñez Feijóo: hai financiamento irregular no seu partido, sí ou non? A resposta foi non, pero pouco despois dunha hora os populares solicitaron ao Tribunal Supremo que reclame todos os pagamentos en efectivo, todas as operacións en efectivo do Partido Socialista dende o ano 2017. Non son os únicos que hoxe están enfadados aquí na Cámara, tamén os de Puigdemont dan un ultimato ao goberno, din que non é un aviso de broma, que non é un aviso menor e falan xa dun cambio e non dun cambio de hora. Señor Sánchez, cada vez que le pregunto sobre... O fogo abriu no Feijóo. ¿El Partido Socialista se ha financiado ilegalmente o no? Pregunta directa que obtivo resposta concreta. No. ¿No? O líder do PP reprochoulle ao presidente do goberno ¿Me gusta ser el presidente de la corrupción? Pues sigamos. e seguiu denunciando as máis de 100 subas de impostos que, segundo el, leva aplicado o Executivo. Usted se toma a los trabajadores como cajeros automáticos. Se han creado 1,7 nuevos millones de puestos de trabajo. Por tanto, se garantizan las pensiones y España va bien gracias a este... España vai ben grazas a este goberno, respondeulle Pedro Sánchez. Pero o golpe máis directo chegou da man da voceira de Junts. Miriam Noguera se explicaba a onde vai parar o diñeiro dos impostos. A financiación ilegal de partidos, a prostitución, a fiestas... E advertíalle o presidente. Habría que hablar menos de cambios de horario y empezar a hablar, señor Sánchez, de la hora del cambio. Muchas gracias. Este es el gobierno que ha hecho más por los trabajadores y trabajadoras autónomos de toda la historia de la democracia.
Pedro Sánchez fixo oídos sordos, pero os voceiros de Junts insisten en que o aviso vai en serio e avanzan que ou o goberno se move ou nos vindeiros días pasarán cousas. 24 votos en contra, 101. Presión no Goberno no Congreso e tamén no Senado. Está aprobado xa o procedimento para obrigar ao Executivo a presentar presupostos. Se nun mes non o fan, os populares van poder recurrir ante o Tribunal Constitucional. Os comités de empresa de todas as centrais nucleares móvense para evitar o peche de Almaraz. Reúnense para consensuar unha postura común. En Extremadura hai en xogo 4.000 postos de traballo. Esta reunión prodúcese o día despois de que as empresas eléctricas decidiran pedirlle ao Goberno prorrogar a actividade da central ata o 2030. En principio, o peche estaba previsto para o 2027. Tamén en Cataluña, Esquerra Republicana e Junts exixen a Pedro Sánchez manter as centrais de Ascó e Vandellós. A economía española vai medrar un 2,9% este ano, segundo as previsións de Funcas. Melloran 6 décimas a previsión anterior e o ano que ven a economía seguiría avanzando, pero pisa o freo cun punto menos. Quedaría no 1,9%. España está medrando sobre todo polo consumo interno, pero hai factores que lastran, como as exportacións ou a falta de vivendas. De feito, a crise habitacional xa está freando a chegada de traballadores estranxeiros. Vemos los trabajos extranjeros como si fueran poco cualificados y que finalmente no les importará tanto, digamos, la situación de la vivienda con respecto a la oportunidad de encontrar un trabajo, pero la inmigración se ha diversificado mucho, ¿no? En términos, por ejemplo, de nivel educativo, etcétera, y esto puede ser un freno. El hecho de no encontrar vivienda está siendo un freno. O consumo tira da economía española nun momento no que a nosa relación cos supermercados está cambiando. Facemos compras máis pequenas e mercamos máis comida preparada. Sabeno ben os empresarios que están comprobando o éxito de ter reservado un espazo de restaurante pro cliente. O sector adáptase e calcula que medrará nun 4% este ano. Nuria. É un auténtico boom. Prácticamente non hai supermercado xa que non se sume á tendencia da comida preparada que podemos atopar xa en opcións, por exemplo, para celíacos ou veganos, por desidia, por falta de tempo, por falta de habilidade nos fogos ou por simple comodidade. O certo é que este tipo de produtos van gañando cada vez máis adeptos en detrimento non só da cociña caseira, senón tamén dos restaurantes con menús do día cada vez máis caros. E ollo, un dato só, o ano pasado cada español consumiu de media 17 kilos de pratos preparados por cabeza. É unha imaxe que vai ganando terreo no interior dos supermercados, un espazo de comida preparada para un consumidor que cada vez cociña menos na casa. Os tempos cambian e ao final acabamos collendo comida desta porque é máis práctica, máis rápida e, bueno, xa está feita, entonces aforrache tempo. En sitios así como el polígono, donde hay muchos trabajadores, pues eso facilita a los empleados a venir a comer aquí, aparte que está económico comparando con los restaurantes. É un dos cambios que o gran sector do consumo está detectando no consumidor e que anima a distribución a novas aperturas. La comida preparada está siendo una de las tendencias del mercado y nosotros estamos trabajando en desarrollar productos. Acabamos de sacar una línea con 5 productos de platos totalmente listos para comer y queremos seguir evolucionando sobre esa línea. Os cambios sociais apuntan tamén menos compras grandes e tickets máis axustados ao peto. Antes facías compra grande, agora pequeniña. Es que subió todo mucho, pero también vas un poco al día, porque la vida cambió, a veces comes en casa, a veces no. Menos espacio para guardar y bueno, pues ¿para qué vamos a tener la despensa arriba? La podemos tener abajo. O sector afronta con optimismo as incertezas do mercado. Calculan que as empresas de gran consumo medrarán este ano máis dun 4%, pero advirten da ralentización pola caída da renda disponible das familias e tamén da confianza do consumidor. La medida que los indicadores sean como hasta hoy, yo creo que el crecimiento será menor en la misma línea que está bajando el PIB, pero no tenemos por qué ser pesimistas. E apuntan un dato, os mozos gastan un 36% menos na cesta da compra que o chamado cliente sénior. Como conseguir que máis mozos traballen no sector agrario? É un problema de toda Europa e Bruselas pon hoxe medidas sobre a mesa para facer ese traballo máis atractivo. Ter quen o sustitúa para que poidan coller baixas, por exemplo, ou mellorar o seu acceso a financiamento. María.
Sí, Bruxelas quere facer máis atractivo o campo para as novas xeracións e por iso, entre outras cousas, propón un paquete de inicio para que os mozos se poidan establecer no sector cun pagamento único de ata 300.000 euros, o que triplica o actual e que incluirán na futura PAC. Tamén acceso ao financiamento con tipos de interese bonificados e formación e asesoramento financiados con fondos europeos. E que a Comisión Europea quere duplicar o número de mozos agricultores menores de 40 anos do 12% actual ata chegar ao 24% no ano 2040. Desde a Comisión Europea din que queren acadar ese obxectivo recomendándolle aos 27 Estados membros da Unión que destinen o 6% do seu gasto agrícola, o que supón case o dobre do que destinan agora en medidas para promover o relevo xeracional. A loita contra o narcotráfico non dá tregua, hoxe cunha forte despregadura no porto da Coruña. Comisáronse máis de 2 toneladas de cocaína a bordo dun buque francés. E hai varios detidos, Xoel. En total, Antía, 4 detidos e 2,4 toneladas de cocaína incautadas nunha operación que espertou grande expectación durante toda esta mañá aquí no porto da Coruña. Tanto a droga como os detidos chegaron ata aquí, ata Galicia, a bordo do buque militar francés que se atopa ás miñas costas e que participou nesta operación internacional de loita contra a droga. Foron precisamente agentes da Policía Nacional da man das autoridades francesas quen interceptaron unha embarcación fronte ás costas de Lisboa, unha barca duns 12 metros de eslora de 3 motores de alta velocidade que transportaba toda esa droga. A investigación comezou o pasado venres e foi na madrugada do sábado cando se logrou localizar o buque. Naquel momento os tripulantes decidiron tirar pola borda parte da carga que transportaban e finalmente este buque afundiu debido ao estado precario no que se atopaba. Unha operación que se salda, como decimos, con 4 persoas detidas e 2,4 toneladas de cocaína decomisadas. É o momento en que os 4 detidos en mar aberto baixaban da fragata francesa escoltados pola Policía Nacional. Faltaban poucos minutos para as 11 da mañá. Unha hora antes, unha cadea humana formada por unha vintena de axentes levaba a cabo o desembarco dos fardos de cocaína 2.400 kilos apreendidos neste buque militar francés. É unha operación conxunta que está facendo a Policía Nacional coas autoridades francesas e o barco, bueno, pues o que trae varios detidos que foron detidos en alta mar cunha importante alijo de cocaína e que, bueno, pues está baixo secreto do sumario e estamos pendientes de que unha vez que se poñen a disposición judicial se levanta o secreto. Contra as 7 da mañá irrompía no porto coruñés un gran dispositivo que chamou a atención dos traballadores. Yo entraba para trabajar ahí a las 8:15 y estaba entrando el barco de guerra con un barco pequeño remolcado. A investigación iniciouse o venres pasado tras informar a DEA da posible existencia dunha organización criminal dedicada ao transporte de cocaína desde o Océano Atlántico cara a España. Avanzadas as pescudas, Audico Central logrou situar a embarcación de alta velocidade ao oeste de Portugal. Tiña problemas mecánicos e agardaba nese punto a axuda da organización no país luso. A colaboración internacional foi determinante nesta operación, xa que foron as autoridades francesas quen conseguiron interceptala cando emprendía a fuxida. Tamén conseguiron recuperar os 2.400 kilos de cocaína e deter os 4 tripulantes que permanecen en dependencias policiais á espera de pasar a disposición xudicial. O profesor de Ourense, condenado por violar unha alumna, continúa en paradoiro descoñecido dende mediados de setembro. Tras ser condenado a 13 anos de cárcere, Martiño Ramos Soto logrou fuxir antes de que as autoridades o levaran a prisión. O 15 de setembro, a Audiencia Provincial de Ourense emitiu unha orde de busca e captura, pero ata o momento a xustiza non logrou dar con el. O mestre estaba en liberdade provisional e cando a policía foi buscalo á súa casa xa non o atoparon. Un accidente deixou 4 feridos en Ourense, no barrio de Vistafermosa. Os veciños denuncian o mal estado da pista onde chocaron os 2 vehículos e piden solucións. 2 vehículos víronse implicados neste accidente que se producía pasadas as 6 da tarde en Ourense. Chovía con forza e un BMW de cor negra saía do seu carril baixando do Monte Deu na zona de Vistafermosa para chocar case frontalmente contra un Mazda branco que subía na outra dirección. Os veciños denuncian que a estrada é moi perigosa e que os accidentes son habituais. Piden ao Concello actuacións urxentes xa que se trata dunha estrada de titularidade municipal. Justo bajando para su casa, hacia su casa, pues a mí hasta que me llamaron por teléfono me dijeron baja que tu empleado que acaba de tener un accidente. Y bajé y fue con lo que me encontré. Esta subida a Montedeu siempre pasa igual, todos los coches
derrapan aquí, tanto en las subidas como en las bajadas. En la subida el coche aún se da controlado debido a la velocidad, pero en la bajada aquí no hay quien controle un coche. Y aquí, lo dicho, aquí no hacen nada, no echan sal, no echan nada. Nun primeiro momento, os bombeiros de Ourense desprazáronse ao lugar xa que se pensaba que había alguén atrapado no interior dos vehículos. Finalmente non foi necesaria a súa intervención. 4 persoas quedaron feridas leves, entre elas o conductor do BMW que foi trasladado en ambulancia e os outros 3 ocupantes do Mazda branco. Un bo susto levaron os tripulantes dun arrastreiro con base en Celeiro. O Radoche III sufriu unha vía de auga cando faneaban preto de Irlanda. Había risco de afundimento e rescataron os seus 11 tripulantes, algúns deles galegos. Agora están a bordo doutro pesqueiro, tamén galego, camiño ao Porto. A Casa Armadora confirmou que todos están ben e que o buque segue a flote. A embarcación tiña previsto descargar na Coruña. Na Ponte Maceira, entre Ames e Negreira, caeu parte dun dos muiños do río Tambre. Non colleu por sorpresa aos veciños. Ali din que era case a crónica dun derrumbamento anunciado, Esther. Porque xa levaba anos, din aquí, cunha fenda importante xusto ao longo de toda esa esquina que acabou colapsando onte. E iso que o río non baixaba con moita forza, así que logo de aguantar anos e anos das enchentes que son frecuentes aquí, parece que o muiño acabou caendo polo seu propio peso. O caso é dirimir agora quen ten que reparalo, e dende aquí urxen a facelo o antes posible, antes de que veña máis auga que poida empeorar o estado da construción. Na Ponte Maceira xa se sabía dunha conta atrás, din que era cuestión de tempo que caera o muiño. Tiña grietas, bastantes separacións dunhas pedras a outras. Estes muiños son construcións catalogadas dentro do ben de interese cultural que protexe a ponte da Ponte Maceira. Agora toca avaliar o alcance dos danos. Salvo vicios internos, en este momento se ve estable, se ha venido abajo la cara exterior. Eso no quiere decir que haya que actuar de manera urgente, hay que reponer esa parte, sobre todo en épocas de caudales intensos, el agua va a barrer. As enchentes aquí son frecuentes e nos casos máis extremos a auga chegou a cubrir os tellados destes muiños, así que o risco está aí. Se chove moito e enche moito río, posiblemente caia máis aínda. Urxen reparacións para evitalo, pero o caso é acordar quen ten que asumilas. Teóricamente os muiños son propiedades privadas, pero complícase o de localizar os propietarios. No tenemos ningún dato en relación a los mismos, con lo cual desde el ayuntamiento es imposible mandar ningún requerimiento para subsanar. Apelan entón á administración autonómica e dende a Xunta aclaran que non poden actuar sobre bens privados. Con todo, os técnicos de patrimonio están avaliando a situación. Dende o Concello de Negreira alertan tamén de danos na presa e na propia ponte, así que piden axuda para manter este patrimonio a salvo. Co regreso da chuvia volveu tamén un fenómeno desagradable e habitual, o do roubo de paraugas. O que máis e o que menos foi vítima deste comportamento incívico e de feito xa hai quen toma medidas, Siria. Si, veremos se eu recupero este que levo o saír do bar e que en días como a hoxe usar os paragüeiros pode ser unha operación de alto risco. Xa hai xente de feito que evita os paraugas transparentes ou negros, máis fáciles de confundir ca os rechamantes. E tamén hai quen opta directamente por entrar co paraugas dentro dos establecementos, poñéndolle unha funda, metendo no bolso ou directamente mollando o chan do local. En días como a doxe, o paraugas transfórmase nun tesouro especialmente atractivo pros que non se acordaron de collelo na casa. En calquer lado, en calquer esquina, no bus ou mismamente nunha cafetería, acaban roubando sempre. Sí. Roubaron aquí na biblioteca e deu moita rabia, moitísima, porque estaba chovendo un montón e tuve que ir sin paraguas. Normalmente teño bastante en conta e suelo poñelo cerca e estou pendiente dele, entonces non mo teñen roubado. Os paraugas negros e transparentes son os preferidos polos ladróns, xa que sempre está a excusa de que os levaron confundidos. Todo el mundo ten o mesmo, igual, bueno, por equivocación, pero normalmente... Eu coñezo a xente que roubou paraugas de Mickey Mouse e cousas así, o sea. O máis curioso deste fenómeno é que moitas vítimas toman a xustiza pola man. É o xusto, colles outro. Sí. Pola rabia dis, pois collo outro que está ao lado, porque se mismo roubaron eu non vou para casa sin paraguas. Nunca fixen eso, porque son un pouco pringado, pero realmente tendo a esquecerme. Son dos que a mellor pillo un paraguas e outro día pois pillamo a min. Un comportamento incívico que acaba xerando outro, o de entrar cos paraugas mollados nos locais sen poñerlles funda. Intento metero no bolso e pillar os pequenos.
Ainda que se rompe máis, pero... Ahora ben, se o colles, o secas un pouco e baixas contigo a tua planta, non che van quitar. Con este panorama, cada vez é menos habitual usar os paragüeiros, case baleiros, en plena borrasca para evitar tentacións. As chuvias e tamén a néboa prevista para esta tarde obrigan a extremar as precaucións nas estradas, sobre todo na Coruña, onde onte as balsas de auga case paralizaron a cidade en plena hora punta. Sabela. Antía, foron incidencias puntuais porque sí que houve un momento da tarde entre as 7, 7:30 e as 9 en que choveu moitísimo, con moitísima intensidade, ademais nun período moi concentrado, moi curto de tempo. Iso fixo que os sumidoiros non lograran librar tanta auga que caía e fixo tamén que se formaran balsas de auga en varios puntos da cidade. Aquí onde estamos, coñecida esta glorieta coloquialmente como a glorieta do Pavo Real, houve incidencias por esas balsas de auga. Recuperouse a normalidade en pouco tempo e ademais non houve incidencias importantes, pero é un punto de tráfico importante da cidade. Ata aquí chega parte da terceira ronda, da ronda de Outeiro, tamén está moi próximo ao estadio de Riazor, por lo tanto as incidencias en puntos importantes de tráfico da cidade complican un pouco o tráfico global, pero dicimos foi unha cousa puntual e provocada pola chuvia. Agora vemos que aumentan a forza do vento aquí na cidade, o refacho de máis forza foi de 57 km/h nas últimas horas, hoxe non é bo día para mantelos peinados. A previsión é que a mitade da tarde comece de novo a chover. Será ou non será coa intensidade co que o fixo nas últimas horas, veremos con canta forza chega a borrasca Benjamín. Toda esta chuvia non se nota de momento no nivel dos encoros. Na demarcación Galicia Costa, a dos 45 concellos que están en prealerta por escaseza moderada de auga, están de media o 43% de ocupación, segundo os datos que acaba de actualizar o Ministerio. Unha situación ben distinta a de hai xusto un ano, cando estaban o 75%. Ademais destes días grises, o outono trae para moita xente problemas para dormir. Xa de forma habitual, uns 700.000 galegos padecen insomnio, en moitos casos por problemas neurolóxicos ou de respiración. E a falta de luz pode agravar a situación. Para moitos é unha auténtica condena. As noites fanse interminables. Por definición, din os expertos, o insomnio é... Cando a dificultade para conciliar o sono ou a interrupción do sono durante a noite, que é o habitual, dura máis de un mes. Arredor de 70.000 galegos teñen insomnio, o 80% relacionado con patoloxías neurolóxicas e o 20% restante con doenzas respiratorias. Onde quedan entón os que senten que, por exemplo, coa chegada do outono teñen máis insomnio? Existe relación? Afecta o cambio horario que está ao chegar? Eu diría que é un mito, pero hai unha certa explicación detrás, e é o número de horas de luz. A luz solar ou a luz artificial produce un estímulo no cerebro nun núcleo, e iso sintetiza unha sustancia que ten que inducir o sono. Se nós estimulamos ese núcleo, impedimos que o paciente empece a dormir. E isa explicación científica, en plena estación outonal, a impresión da rúa. Eu durmo mismo. Durmo poucas horas. Esta mesma noche dormí 4 horas. Ese de noite antes, sí, quizás para dormir pois costa un pouquiño máis. Cambian as horas de luz do día, cambian moitas veces as rutinas que levamos a cabo pois con respecto mellor neste sentido ao branque ou do que vimos. Ninas que son bastante coñecidas, ata mellor a produtos máis de fitoterapia, pois tipo pasiflora, valeriana, que tamén axudan a relaxar. Tanto farmacia como hospital, fronte ao insomnio, recomendan coidar a hixiene do sono. Isto é, deixar os dispositivos lumínicos horas antes de deitarse e non facer comidas copiosas. Hoxe é o último día para que os descendentes daqueles que tiveron que emigrar poidan solicitar a nacionalidade a través da coñecida como Lei dos Netos. Unha medida que se prorrogou o ano pasado debido á alta demanda e que está a provocar o colapso de rexistros civis e eclesiásticos como o de Ourense. Bea. Estamos na sala de consultas do Arquivo Diocesano Ourensán. Estes documentos agochan a esperanza de moitos descendentes galegos para acceder á nacionalidade. Son máis de 10.000 libros de 750 parroquias ourensáns onde hai partidas de bautismo, matrimonio, de función que permitirían demostrar ese vínculo. Nos últimos meses chegaron a recibir ata 70 correos diarios. A principal dificultade é a imprecisión dos datos. Volví para aquí de vacacións en agosto con 1.600 correos e ahora mesmo estou con 2.255 a día de hoxe. Eso indo a todo o que me dá a vida.
Son as solicitudes de documentación que teñen pendentes no Arquivo Diocesano de Ourense e o teléfono non deixa de soar. Sabe usted en que parroquia nació? É un dato fundamental para poder atopar partidas de bautismo, matrimonio ou defunción nestes libros. Puñanche a Ourense, non che puñan que eras de Xinzo de Limia. Entón, claro, veñen aquí buscando Ourense e o problema é que Ourense é a diócese de Ourense máis un bocacho de Astorga, que son como 1000 parroquias. Entón, claro, 1000 parroquias é inabarcable. Modificacións nos nomes ou imprecisión nas datas complican tamén a busca. E abrín o libro por abrir nun sitio, e xusto aí estaba, pero claro, estaba 20 anos despois. Esa persona foi a maior suerte que vin desde que estou no archivo. Nestes libros está a documentación dos avós de Diego, orixinarios de Celanova. Ele é un dos máis de 400.000 descendentes de migrantes que xa conseguiron a nacionalidade a través da Lei de Memoria Democrática que entrou en vigor hai 3 anos. Yo no llegué a obtenerla en ese tiempo, sí mis padres, en el 2007-2011. Y la verdad fue muy masiva la inscripción a la ley de memoria ahora. Tardou case ano e medio e a súa filla aínda ten cita para mediados do ano que ven a Argentina e xunto con Cuba o país con máis solicitudes. Y hay más de 630.000 solicitudes únicamente en Buenos Aires. A mí ya me salió la nacionalidad. Y bueno, ahora queda pendiente el tema de mis hijos. Aínda que remata o prazo de solicitude, os trámites para obter a nacionalidade poden alongarse meses ou anos debido ao colapso burocrático. Os últimos datos do Ministerio falan de 900.000 solicitudes, pero estímase que poden superar o 1,5 millón. Las muñecas de famosas se dirigen al guardar para hacer llegar a niños su cariño y su amistad. Y Jesús en el pesebre se ríe porque está alegre. Y Jesús en el pesebre se ríe porque está alegre. Nochebuena de amor, Navidad jubilosa, es el mensaje feliz de las muñecas famosas. Seguro que moitos lembran este anuncio, pero os tempos cambian e os xoguetes tamén. Hoxe as pantallas e os robots sustituíron os trens e as bonecas e as modas infantís duran o que tarda en viralizarse un vídeo. Con todo, os xoguetes clásicos resístense a desaparecer e moitas tendas de coleccionistas aínda atopan unha nova vida. Os xoguetes clásicos loitan por sobrevivir porque a tecnoloxía impón novas regras. Son más bien los padres los que buscan pues a lo mejor algo un poquito más educativo o algo de madera. E as modas tamén cambian tan rápido que o que hoxe triunfa mañá xa está esquecido. Porque ven bastante publicidad en la tele, no se anuncia tanto juguete tradicional, entonces al final lo que ven es lo que quieren comprar. As tendas de xoguetes tradicionais reséntense, pero non todo está perdido grazas aos coleccionistas. Niños y mayores también, así de mi edad, vamos. Coleccionistas que, bueno, que en su época tuvieron estos juguetes y ahora por nostalgia pues les gusta tenerlos. Entonces suelen venir, preguntan, reservan y ves que son clientes típicos que suelen y se toman su tiempo y ves que porque coleccionan realmente. E cada vez son máis os que atopan neste público unha nova vía de negocio. Estamos especializados en Playmobil, depois temos tamén moito miniatura de coches, xoguete antigo tamén temos. Porque nun mundo cambiante, os xoguetes seguen contando historias que non caducan.